revolucionario educativo e pioneiro da cultura galega en Lugo. Así, con esta exposición, lembran no Colexio de Fingoi a Ricardo Carballo Calero, o que foi o seu primeiro director e homenaxeado este ano no Día das Letras Galegas. Recuperar a figura de Carballo Calero son fundamentales eses 15 anos nos que ele estivo aquí, e para o colexio tamén pois é moi importante contar con unha persoa que ten esa sabiduría, ese bon facer intelectual, e que deixou unha pegada moi fonda no colexio. De feito, bueno, son directrices que se manteñen. María e Beba cheganos a través destes paneis a pegada que esta figura senlleira na literatura galega deixou na Cidade das Murallas durante os 15 anos de docencia no centro. Profesor de semblante serio e recto. Foi unha persoa como moi disciplinada e organizou moi ben a pedagoxía. Carballo chegou a Lugo tras anos difíciles. Foi fundador do Partido Galeguista e un dos redactores do anteproxecto do Estatuto de Galicia. No 36 nacía a súa filla e ese ano era condenado a 12 anos de cárcere por someterse ao Exército da República. No 41 xa é en liberdade e volve a Galicia, onde Antonio Fernández López ofrécelle ser, no 50, conselleiro delegado para dirixir un colexio mixto con ensinanzas modernas. Non había un colexio, digamos, que respondera ás inquedanzas de Antonio Fernández para a educación dos seus fillos, e entón se decide a crear un colexio, o colexio Fingoi, no que estamos e que empezou pois con unhas iniciativas educativas moi avanzadas. Fingoi significaba para ela a liberdade económica, educativa e cultural que aplicaba no centro. Hacían obras de teatro das propias obras de Carballo Calero, pero tamén lances de Castelao, de obras europeas, clásicas. Era unha educación como moi complexa e moi aplicada ao vida, ao fin e ao cabo. Non existían libros de texto, impartíanse clases de gaita e canto, ían de viaxes culturais, o mercado e o horto, pero tamén foi un tempo para que o autor madurase a súa obra literaria. E aquí donde empezan os seus primeiros libros de poesía e os seus primeiros traballos alrededor dos grandes escritores galegos, Rosalía, Curros, toda esa tradición galega que estaba sin estudar filolóxicamente e que non había pues, moito traballo alrededor deles, empeza a xestar aquí. Intelectual polifacético. Temos un autor que é poeta, que é narrador, a primeira novela publicada na posguerra aquí en Galicia, Carballo Calero, Xente na Barreira. Entón, ele está continuamente escribindo. Empeza ese traballo tan magna obra da historia da literatura galega, empeza a escribila paseniñamente estando aquí en Fingoi, ata que logo posteriormente, en Santiago, se editará esa historia da literatura galega que será a grande tese de Carballo Calero. 15 anos de pegada lucense. Aparece relación de charlas no círculo, obras de teatro que se representan. Que este ano será recordada. Foi unha figura moi controvertida, moi polémica, entonces non sempre foi recoñecida. Por fin, como se merece.